que vamos a actuar en 12.200 metros cuadrados para dotar dun aparcamento público e gratuito para tantos e tantos usuarios que veñen a diario a este entorno. Estamos a falar de que se van a crear 363 plazas de aparcamento gratuitas que se suman ás outras 150 que xa neste este mandato puxemos a disposición dos veciños e veciñas de Lugo, xa non só en este caso de Lugo Cidade, sino de Lugo Provincia para que poidan facer uso deles, e se trata dunha actuación no que se vai a facer basicamente unha actuación de eh de desplanamento para eh de desplanación para habilitar esas 363 eh plazas. Evidentemente vamos a ter en conta esos restos arqueolóxicos, esas mamós atopadas e, por lo tanto, vou que pedir tamén permiso a Xunta de Galicia, á Comisión de Cultura para a súa afectación e vamos a protexela para tela en conta e que se habilite pois, unha zona, se vai a, a delimitar a zona da, da mamua para preservala.